Entonces é unha experiencia, son nenos que están aprendendo do teatro e tamén aprenden así da vida, verdad? Aprenden a hablar coa xente, a falar alto, que se entenda. Hai que aplaudirlles moito, vamos a facer unha obra de teatro moi bonita donde, sorpresa, van a cantar. Van a cantar e a bailar. Para moitos é a primeira vez ou nunca cantaron. Para outros, notas que cantan aí, pero todos o fan moi ben. Por eso temos que apoyarnos con unos aplausos moi fortes. E vamos a empezar xa. Un aplauso para eles. Esto que vedes aquí é un circo. Esto é un circo. Aí están os animales, por aí polo chan, os animales do circo. O que pasa é que este circo está arruinado. Ten moitos problemas. Bueno, vamos a mirar cales son os seus problemas. Para empezar, vamos a ir a coñecer os que traballan no circo, como por exemplo o director do circo, un gran home. Aí o ven. Aplaudimos aí o director. Benvidos ao gran circo da familia Piripitín. O gran circo da familia Piripitín, así se chama. Pero o director do circo estaba triste. O circo estaba fundido, estaba na ruína. Non tiñan maneira. Antes este circo iba por todo o mundo viaxando cos seus artistas, todo o mundo os quería, pero ahora xa están aquí, nun terreno, daqui non se moven, a xente que vai velos, a xente que non vai. Están a punto de afundir o circo. Ten moitos problemas, e atención, que un dos seus problemas máis importantes está a punto de entrar por esa porta. O seu principal problema. Aí os veñen. A empresaria, a dona do terreno, e as súas escoltas, apláudenlles todos. Vamos a ver que vivín. Que? Xa pensaches no que che dixen? Non pensei. Escoita isto, xa foi un ano e non nos pagas as mensualidades do aluguer dese terreno. O teu circo non dá para pagarnos, que estamos perdendo cartos e o noso tempo. Entón, o director quixo dar esperanzas dicindo, pero dará. Pero dará, estamos preparando un espectáculo para que veña xente así poder pagarnos. Poder pagarnos? Imposible. Tivedes un ano para isto. Nese tempo xa estiven facendo os meus plans. Onde tedes o vosso patético circo, eu teño pensado montar un fantástico hotel. Cada día que pasades aquí facendo parvo, eu perdo cartos. Estades acabados. Se non me pagades mañá a primeira hora, tomarei medidas. Non trouxe un metro. Que non trouxe un metro para tomar medidas. Tomarei medidas para que vos boten aquí antes da noite. E se pagamos con creces, faremos un novo espectáculo para que toda a xente do mundo veña aquí. Faremos publicidade para que todo o mundo veña. Cobrarles a todos e así podervos pagar. É bastante, pero ademais era un negocio aquí. Ben, trato feito. Se o vosso espectáculo desta noite non fai que o circo se encha, mañá fora daqui. Se ocorre como ti prometes, o circo quedarase. Pero quero 50% dos beneficios. Non, millón un 80. Ímonos, amigas. Vaya, quixo arreglala, estropeou. Ahora fixo un trato coa empresaria e se hoxe a noite, na súa última función, non fan que o circo se encha de xente, mañá non teñen circo. Mañá non teñen nada, teñense que marchar, porque a empresaria quere construir aí un hotel destos chulos. E agora, se non saben facer outra cousa, máis que estar no circo. Estaba moi triste. Estaba tan triste, que se foi aí na parte de diante onde está esa tela azul e cantou unha canción.
Sí, estaba tristísimo hasta cantou unha canción que decía que non tiña solución ao circo. É a súa vida, viven do circo. Claro, esta canción foi escoitada rapidamente polo resto do circo, a familia Piripitín, que chegou de seguida preocupada. Mira que preocupada vai. Un aplauso para eles tamén. Aí os temos, a familia. Aí temos a que ten a lengua de fora na camiseta, é a cantante do circo. A que está moi vestida de rosa, moi guapa, é a bailarina, é a acróbata. Aí temos a doutora do circo que leva a bata blanca. E o payaso que non podía faltar en ningún circo. Todos eles eran os grandes artistas. Vexamos a ver que din, escoitemos, que van falar moi forte agora. Que pasou, xefe? Falaches coa traidora esa e as súas feras gardacostas? Non nos chames así, formaron parte da nosa familia. Pero en parte teñen razón, fai casi un ano que non lle pagamos. Pero sobran os cartos, ten moitos máis negocios que este. Deberían darnos unha oportunidade máis. Entón dixo o director de que había meses que ninguén iba a velos. Estamos desanimados. Mira, isto xa non é o que era. O payaso explicou o que lle pasou a última vez. A min tirou unha maza na cabeza unha señora facendo miñas payasadas. Oh, pero a directora tranquilizounos. Perdón, a doutora tranquilizounos. Tranquilos, non vos poñades nerviosos. Queredes un espí? ¡Silencio! Por favor. Explicou que acababa de cometer un error e que fixo un trato coa empresaria que podía facer que o circo se hundira para sempre, a non ser que conseguiran ter unha idea para que esa noite o circo fora un exitazo na súa última función. Todos estaban tristes, pero a idea de ter unha idea deulles unha magnífica idea: cantar unha canción para convencer ao director de que podían salvar o circo. Necesitamos una idea.
vai cantar a mellor canción da súa vida. A bailarina, o mellor baile que nunca se vira. A doutora se encargará de que todos estean sanos. O payaso fará payasadas increíbles. E o director será o mellor director de circo que nunca se vira chamais. Marcháronse aos seus camerinos para traballar na idea pa función da noite. Alá foron. Todo moi bonito, sí, pero alguén estivo escoitando o que estuveron cantando. As malas, a empresaria que non vai permitir que a función triunfe. Aí están. Vamos a ver que din máis adiante e moi fuerte. Vaya, vaya, un novo espectáculo. Este tipo de xuntanzas non se facía cando vos e máis eu formábamos parte deste ridículo circo absurdo. Tes razón, xefa. Lembro cando xa non contaban con nós para nada. Dende que estamos fora da familia, vainos moito mellor. Os nosos negocios foron estupendamente. E somos ricas. Os nosos negocios somos ricos. Os meus negocios son rica. Vos son esas miñas escoltas. Pero se somos irmáns. Non me maredes, non me maredes. Vou facer todo o posible para que ese novo espectáculo sexa un fracaso. Poderei botaros daqui antes da noite e montar no especial. Pois eu sigo pensando que grazas demasiadas energías a fundir este circo, facendo toda esa mala publicidade que foi fundido pouco a pouco. Se fixeras todo o contrario, o circo sería unha grande empresa e seríamos todos ricos. Non tedes ni idea de falades, non lembrades que fomos expulsadas do circo? Non o lembro, non. O que lembro que dixeches que fixéramos as maletas que nos íamos ao circo. Sí, unha noite de treboazo. Non sabedes o que dicides. Eu teño grandes plans e con eles vingarei destes payasos da familia Piripitín. Fuerte, fuerte, fuerte.
ano. Pensamos permitir, odiamos a esta familia. Otro chico, la familia Pipiti, y nos arruinará por completo, será historia, o chico se fracasará. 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 Uy, qué malas. Qué bárbaras, qué malas son. Quieren acabar co circo. Esto vai ser impresionante. Ali se marcharon para preparar o seu plan. Pasaron as horas e eles estiveron preparándose para a gran función da noite. E por fin chegou a noite. O día que iban a facer a súa última función. Ten que ser un éxito. Porque como non sexa un éxito, adiós o circo. Marchas o circo e eles, que non saben facer outra cousa, van terminar na rúa, debaixo dunha ponte, intentando comer e vivir. Por eso teñen que triunfar. Chegou a noite e o gran espectáculo empezou, pero antes chegaron as malvadas e chegaron ao circo disfrazadas e escondidas para que ninguén as vira. Ninguén as vea, que non? Están aí escondidas e puxéronse aí, según elas, para esconderse, para sabotear a función. Van a facer todo o posible para que a función salga mal. Así son elas. Mirade que cara de malvadas. Bueno, ahora teñen cara de flor e de maceta. Pero se se asoman un pouco son malas. Mirade, mirade. No, máis malas, máis. Asomadevos máis. Poñedevos moi malas, a ver. Eu teño medo. A mí me dan medo. Son tan malas que me dan medo. Dios mío. E chegou a noite e a función empezou. Boas noites, gracias a todos por vir. Gracias a vostedes este circo está salvado. Pero falta que vexa un espectáculo. Se non lles divirte, emociona, teñan por seguro que se lle van a devolver todos os cartos. Así que, sen máis preámbulos, imos dar paso á nosa acróbata. Caeu. Bueno, foi por culpa das malas, Mirade como ríen as malas, mirade como ríen. Tiraron unha casca de plátano aí para que caera a bailarina. O director atopou a casca de plátano. Mirade como o director atopou a casca de plátano. E sospeitou de que aquí pasaba algo raro. Quen botaría esa casca de plátano? El non ve a ninguén, estuvo mirando nada máis que de 3 macetas moi chulas aí. Tirou unha na papeleira que está ali, que para eso teñen unha papeleira do circo magnífica. E disculpouse ante o público polo incidente. Perdón, pero que non sei que está pasando. Temos problemas de vestuario, de electricidade. E isto parece unha sabotaxe. Pero bueno, espero que non. De todas maneiras, imos dar paso ao noso payaso Valentín.
Dios mío, que acaba de pasar, claro. As malas, que mirade como rin as malas, mirade como rin as malas. Fixeron trastadas por todo o circo adiante, non poden facer nada. A ver que falla ahora o director, porque o espectáculo está sendo un fracaso. Ao final van perder o circo. Música, sí. Música é o mellor para estes momentos. Pero antes, un pequeno descanso. Non vos nomades. Por favor. Hasta hai fallos no sonido do circo. Fantástico, increíble, está saindo todo a pedir de boca. O seu espectáculo está sendo un fracaso e el, que fun desviando os cartéis dos camiños e quitando as señais para que non viñera ninguén, e a pouca xente que chegou hasta aquí volverá ás súas casas moi decepcionada deste circo moribundo. Isto non nos gusta. Estás te pasando da raya coa familia. Se fixeras todo o contrario, o circo sería un bon negocio para ti. Estivémolo pensando, deixámoste. Nos volvemos coa familia. Non vos entendo, xa conseguimos o que queríamos. Mañá construiremos hoteles e seremos ricas. Non entendo o que vos pasa agora. Pois que estamos arrepentidas. Facerlle todo este mal á familia. Preferimos estar con nosa familia e malgastar a vida facendo todas esas brindades. Quixemos moito mal a esta familia, que, en verdade, foi a nosa única verdadeira familia. Somos nós as que non entendemos cando e como foi o intre que trocaches para xantar con ele. Deixámoste, volvemos con familia. Vale, e de vivir debaixo dunha ponte e morrete congeladas nunha noite destas. Eu serei millonaria. Repetimos, preferimos ser pobres e poder picar a nosa familia. De que serve ter tantos e tantos cartos sen ter ninguén con quen compartilos? Familia, amigos... amigos, sí. Os que queran ser amigos dos tus cartos. Adeus, irmán. Adeus, irmán. Ide, arruinade a vosa vida con esa banda de fracasados. Chamaron mi irmán. Despois de todo o que lles fixen e como me trataron todo este tempo, seguen chamando mi irmán. Ajá, o que acabamos de averiguar. Así que elas formaban parte do circo e se marcharon para facerse ricas. E ao final estanse facendo ricas por culpa do circo. E tamén formaban parte da familia, eran tamén da familia, pero se marcharon para ser ricas e queren arruinar a familia, non cabe duda. ¡Qué barbaridade! Bueno, o espectáculo do circo continuou. Boas noites de novo, despois deste descanso. Esta parece ser a nosa derradeira función. Así que, como despedida, temos preparado un número cunha das mellores voces deste Jesulín Durí. Foi galardonada en programas como Tú sí que vales, La Voz, Luar. Así que, sen máis dilación, demos paso a nosa cantante estrela. Dando a vista atrás, lembrando nosas vivencias,
juntos para todo, apoyándonos uns aos outros. Eu iría con eles ao fin do mundo. Quen interrompeu a obra de teatro? Quen foi? Quen interrompeu o circo? Ou non, dúas das malas, as escoltas das malas. Acaban de chegar, todos miraron para elas moi malamente. Puxéronse unha ao lado da outra para que todo o público a vexa. Celta se puxo máis para diante. Aí. Miraron para elas moi mal. Pero todos miraron para o director. No fondo todos son familia. E o director, como un bo pai que se precie, perdonounas e fixo un xesto de perdón. Abrazáronse, todos abrazados. Foron recibidos na familia outra vez, porque decidiron volver. Aí están, e as escoltas da empresaria cantaron a súa canción. Ola, quen volveu a interrumpir a función? Pero por que interrumpen a música? É a última función, como salga mal, é un fracaso. Quen acaba de entrar? A mismísima empresaria que quere construir un hotel aí no circo. Mirade que cara trae de malvada e tremenda. Vou hasta gravar eu. Que bárbara! Ven para vengarse, seguramente ven para interrumpir o circo, para que se acabe a función. Ou non. Todos miraron para o director, a ver cal era a súa opinión. Pero o director non decía nada, estaba como expectante. De repente a empresaria cambiou a súa cara e puxo unha cara como pedindo perdón. Parece como se reflexionara de que o que estaba facendo a familia estaba mal feito. Mira de que cara puxo e abriu os brazos en señal de perdón e de por favor abrazádeme se me perdonades. Todos miraron para o director do circo e o director do circo tamén dixo: ala, todos abrazarse, perdonados todos. Perdonaron a empresaria despois de todo o que lles fixo, Mira que lles fixo a empresaria, Mira que lles fixo. Hasta pasaron días sin comer, Por culpa de non ter cartos, por culpa da empresaria. Entón a empresaria púxose diante de todos e cantou. Lembrándonos as vivencias, non podo facer máis pedir un profundo perdón. Fui moi egoísta
cantaron todos xuntos como unha familia. Xuntos, unidos polo mesmo destino. Xuntos, este gran circo é o noso corpo. E os aplausos son o noso sangre. E pase o que pase, vayamos onde vayamos, sempre xuntos ao fin do mundo. Xuntos, unidos polo mesmo destino. Xuntos, este gran circo é o noso corpo. E os aplausos son o noso sangre. E pase o que pase, vayamos onde vayamos, sempre xuntos ao fin do mundo. Todo foi culpa miña. Estou arrepentida. Unha aperta, irmá. Claro, xa están reconciliados, pero a función ten que continuar. Vamos a ver que din agora entre o director e a empresaria, que resulta que eran irmáns de verdad. Eles dous fundaron o circo adoptando a toda a xente que estaba sin fogar e dándolles de comer. Todos eles eran mendigos, non tiñan casa, eran orfos. E colleron aos irmáns, e colleron a todos os orfos, montaron un circo, e gracias a eso comeron e aprenderon a ler. Que vos eran, verdad? Son magníficos. E entonces, claro que sí, e cantaron a canción de despedida final para todos eles, unha magnífica canción. Pero primeiro a empresaria dixo fortemente: Saberedes perdoarnos. Levamos un ano facendo vos todo este mal. Acabo de darme conta que se o circo pecha, a familia Piritín morre. Entón, eu morro. Nunca deixaste de formar parte desta familia. Acabou a idea do hotel e de todo o demais. Vou invertir todos os meus cartos en promocionar o circo por todo o mundo para que veñan a vernos de todas partes. Donas e cabaleiros, nenos e nenas, a función de hoxe chega ao seu fin. Pero este non é un comezo, é un final. E o final é un comezo, todo é o mismo. Unha nova etapa do gran circo da familia Piripitín. Mirade que poses poñen circenses, mirade aí. Sí, señor, novos números, novas gargalladas, novas emocións. O circo da gran familia Piripitín empeza unha nova temporada chea de sorpresas. Lembrade todos o noso chamamento. Venga, circo da familia Piripitín! Mirade as poses, mirade. A empresaria, mira que pose. A bailarina é bárbara como baila. A cantante, a doutora, que tamén formou parte aí, traballa moito, para que estén todos sanos. Curou o pé a bailarina en 5 minutos. Mirade como xa non ten nada, parecía que rompera o pé e agora está perfecta. E o payaso, mirade o payaso, que o payaso sempre di cousas moi curiosas coa nariz. Mira como fala. E logo, como fala, outra vez. Cando ten algunha opinión que dicir, sempre fai así e todo o mundo escoita. A ver, que opinas? Fai hoxe calor? Fai frío? Vai. E cantaron a súa canción final, a despedida. Un gran espectáculo.
tabernáculo imos preparar. A familia piripiti, todas juntas volver a estar. Cocido piripiti, aquí remata nuestra función. Las niñas dormir por el próximo día, a nuestra función será genial, genial. Cocido piripiti, aquí remata nuestra función. Las niñas dormir volver el próximo día, a nuestra función será genial. Cocido piripiti, aquí remata nuestra función. Las niñas dormir volver el próximo día, a nuestra función será genial, genial. E así foi como o circo triunfou durante moitísimos anos por todo o mundo outra vez. Poñernos todos xuntiños, pon as fotiñas aí. Xuntademos máis, xuntademos máis. Un pouco máis, un pouco máis. Xuntademos máis, aí, mirade pa cámara. Muy ben, adiós. Esperad, seguide aí. Vamos despedir a grabación de YouTube. Un saludo a YouTube, saludad a YouTube. Sabedes que están esperando? Mirade que cara de tristes. Eles, como os artistas, solo viven dunha cousa, do aplauso. Queren máis aplausos? Bravo, bravo. Son uns artistazos. Mirade que artista máis grande. Payaso, por favor, di unhas últimas palabras. ¡Bravo! ¡Cantas cousas maravillosas, di! Somos grandes artistas. Eu estou moi orgulloso, Esto é un traste, pero almofada. Gracias, vamos a comer. Gracias. Para la próxima, vemos la próxima. Gracias. Qué trabajadores, como recogen, como una maravilla ver. Recoge tú también, Trabajadores, trabajo en equipo ahí fantástico. Trabaja fácil. Traigo tampoco menos, más pequeño.